Na Pobra do Caramiñal vense de presentar unha nova obra, Nunca dejes de bailar, a novela de Mercedes Barreiro sobre a loita e a superación das mulleres. Na Pobra do Caramiñal tivo lugar a presentación do libro Nunca dejes de bailar, da autora Mercedes Barreiro, unha obra que se mergulla na cruda realidade das desigualdades e as adicións, pero tamén na forza de superación das mulleres. Nunca dejes de bailar, unha novela que sen renunciar á súa dimensión literaria se mergulla na realidade máis cruda cunha ollada profundamente humana. A obra inspírase en feitos reais e construe alrededor de Luna e a súa protagonista un relato de supervivencia situado no Madrid dos anos 80, un tempo marcado pola irrupción da droga, polas desigualdades estruturais e pola vulnerabilidade da mocidade. A concelleira de Cultura, Patricia Lojo, destacou a forza de resiliencia que transmite a novela, centrada en Luna, unha muller que loita por sobrevivir nun ambiente hostil. Mercedes Barreiro, como expresa na presentación da autora, escribe para dar luz a quen nunca puido contar a súa historia. Esa vontade de reparación, de dar voz ao que adoita permanecer oculto. Atravesa toda a obra. Nunca dejes de bailar non é só unha novela, é un testemunho literario que conserva a memoria, visibiliza feridas e reivindica a forza resiliente das mulleres que se negan a ser vencidas. A obra tamén se distingue pola vertente solidaria, xa que todos os beneficios derivados da súa venda serán destinados a UNRWA, unha organización que traballa en territorios devastados por conflitos bélicos. Mercedes fixo fincapé no seu compromiso social. Este libro está dedicado a todas las mujeres que nunca dejan de bailar, aunque la música deje de sonar para ellas. Mujeres cuyas almas no se doblegan ante la adversidad. Es un tributo a su espíritu inquebrantable, a su capacidad de transformar el dolor en poder y a su valentía para reconstruirse una y otra vez. Nunca dejes de bailar non é só unha novela, senón un testemunho de coraxe e loita por dignificar as historias de mulleres invisibilizadas. A presentación estivo acompañada de moitos momentos emotivos, nos que a música tamén foi a protagonista xunto coas reflexións lanzadas durante a posta en valor desta obra tan significativa.